estamos no pabillón, onde vimos de recibir xa o ano pasado e este ano dúas subvencións para a mellora da eficiencia energética do que é o anexo da zona de vestiarios e salas deportivas. Agradecer que estén aquí, que veñan a comprobar as obras e seguimos traballando un pouco en mellorar estas infraestructuras deportivas que non só utiliza a xente de Boborás, senón tamén xente que ven do resto da comarca, que veñen aquí tamén a utilizar este espacio e estaba sin reformar dende a ano da súa construción, 89, e por tanto sempre son obras necesarias e que se agradecen e que ademais transforman espacios que o paso do tempo deixaba de facer bonitos, eficientes e tamén, por certo, a través de enerxías renovables mellorar a eficiencia energética, que ao final era un pouco o fin non desta subvención, pero a súa vez tamén mellorar a estética. Temos, como digo, estas liñas de axuda, en concreto para o pabellón polideportivo foron utilizadas 2 liñas de axuda para pequenos concellos para a mellora da eficiencia enerxética. Son unhas liñas de axuda moi demandadas que cada ano as convocamos e que nos están permitindo soamente este ano a través da nosa Consellería financiar máis de 700 proxectos en toda Galicia no 92% dos concellos galegos. Polo tanto, son pequenas actuacións, pequenas axudas que chegan a prácticamente todo o territorio galego e, en definitiva, serven para mellorar edificios, infraestructuras que utilizan os veciños, que van a ser moito máis confortables, mellor climatizadas e que van a mellorar, sen dúbida, o seu día a día e a súa actividade. As obras fundamentalmente consistiron na mellora enerxética de todos os equipamentos de vestiarios, hai 2 salas que hai anexas para usos múltiples do Concello, consistiron sobre todo a renovación das instalacións, instalación de auga quente sanitaria, completamente con aerotermia, con sistema de aerotermia, e tamén a renovación de toda a envolvente, as luminarias moi eficientes, todos con LEDs e con detectores de presencia e de luminosidade natural, o cambio de fiestras e o chan, non? Entonces, ao final, o que conseguiu, aparte dun aforro importante, como decía a directora, un aforro enerxético importante, tamén se consigue espacios que son agora habitables, non? Porque lóxicamente, estaban feitos nos anos 80 e, lóxicamente, non tiñan as exigencias que hoxe piden os usuarios para este tipo de espacios, non?